Contannos e dinnos sistemáticamente que esta Europa está saindo da crise, cousa que é mentira. Europa tivo unha crise financiera, unha crise de débeda, unha crise sistémica, e demostrou todas as súas insolidaridades, levantou fronteiras internas e externas, e estableceu a cidadanía en cidadanía de primeira, cidadanía de segunda e cidadanía de terceira, e ter que elixir entre a migración ou a precariedade. Ese é o modelo que nos venden, ese é o modelo que nos comunican. E esa é a situación que estamos a vivir en estes momentos. Diante de todo isto, exercemos a dignidade. E diante de todo isto, facemos concentración parcelaria das enerxías. E diante de todo isto, pechamos filas con dúas condicións. Un discurso rupturista no campo da esquerda e a reivindicación de que todos os povos, e tamén o galego, temos dereito a vivir en esta Europa, con dignidade e con exercicio dos nosos dereitos. E por eso acumulamos forzas no país. E por eso reeditamos con moito esforzo a coalición da Alternativa Galega de Esquerda. E por eso fixemos un esforzo tamén a nivel dunha coalición estatal con máis de 12 formacións dentro da esquerda plural. E tamén nos coordinamos a nivel europeo para poder presentar unha gran coalición diante de todo o que está acontecendo. Nos vimos exercer a dignidade, a facer concentración parcelaria e a ter unha resposta nítida e clara na reivindicación identitaria e na reivindicación social. Están de acordo nas políticas de austeridade, están de acordo na privatización de pensións, están de acordo en liberalizar os sectores estratégicos fundamentais no noso país como os enerxéticos, están de acordo en facer negocio para os de arriba, para os que nos están a esganar, para os que están oprimindo a xente do común. De nós non se pode falar, sabedes por qué? Porque nós sí que somos perigosos. Primeiro porque pensamos, e baixo o franquismo sin Franco, pensar é perigoso. E por eso, cando a clase obreira pensa, hai que mallar nela. Cando os labregos e labregas pensan, hai que mallar nela. Que se diga que se asuma o dereito a decidir do povo galego o exercicio da súa soberanía, a que decía si quere ser un Estado independente, si quere participar nun pacto confederal a nivel do Estado, a nivel da Península Ibérica, nun pacto federal, o que rayo sexa, e que logo agora de verdade en camisería, donde dije, digo, pero eso sabéis que non facía. Felipito Tacatún, Felipe González, cando estaba na Conferencia Socialista Ibérica, que firmaban coa Federación de Partidos Socialistas do Estado Español documentos onde se decía unha crema democrática con un proxecto de construcción novo dunha estrutura federal do Estado e logo pactaron co franquismo para traernos esta merda. Eses son os que realmente sempre incumplen. Pero a xente que está vinculada ao povo cumple porque senón o povo bota os fora. Así de simple de elementar. Que pasa co téxtil? Que noutra época tantos postos de traballo ten xenerado neste país que pouco a pouco foron esclavizando tamén as mulleres que cosían aquí, pero cando atoparon condicións laborais máis lasas e para pagar menos salarios marcháronse e hoxe estamos vendo como é prácticamente imposible atopar unha peza de roupa e por moita militancia que teñamos e que queiramos comprar do país é prácticamente imposible atopar unha peza de roupa feita no noso país e mesmo feita no Estado. E agora ainda o sofisticaron máis, que xa son empresas comercializadoras alemanas as que venden aquí a roupa fabricada nos países do sur. Relocalizar a industria dá postos de traballo. En este momento é imprescindible porque estamos con estas políticas neoliberais expulsando o noso futuro do país. Estamos expulsando os mozos e as mozas despois de tanto esforzo que fixemos a sociedade e as familias para darlle unha formación. Temos unha ferramenta aquí na Galiza que é a Alternativa Galega de Esquerda en Europa. Ánimo, adiante, o futuro é noso. Thank you.